Tal rapazada, pois nada, estamos en Valdoviño, como vedes, na praia do río. Mirade aquí este nacimiento do río. A verdad que é unha playa espectacular. Non é unha playa, pois, para meniños pequenos, como di outro, porque, bueno, é mar aberto, ao fin e ao cabo. E xa vedes como bate o mar. E tedes alá ao fondo, pois, o faro, o que imos ir pronto ahora mismo, que é o faro de Punta Frouxeira, que é un faro, pois, modernista, feito no 92, rematado no 94, e bueno, que no 2000 tuvo unha reforma para quitarlle unha cristalera que tiña, pero quedou así deste estilo modernista, que combinan azul e blanco, semellando a ermida da Virxe do Porto, que tamén vamos a ver agora nun momentiño. Así que non vos perdades a provincia que sabe. Ferrolterra, Coruña. Alojo. Que tal, rapazada? Pois estamos nun dos enclaves máis maravillosos para min de toda Galicia. E xusto cadrou, porque a verdad que non miramos as mareas, de que estuvera a marea baixa, porque evidentemente a capela da Virxe do Porto solo se pode acceder con marea baixa. E aquí temos a tiro casi de pedra do faro de Punta Frouxeira. Para min, xa vos digo, é quizá un dos paraxes máis espectaculares. Un pouco sobre a capela da Virxe. Parece ser que uns mariñeiros atopaban a Virxe aí, nese montículo. E a recolleron e a levaron a terra. E ao día seguinte volvía a aparecer no montículo. E ao final, pois, acabaron facéndolle a súa ermida. E faise a festa o 11 de xullo. Así que nada, mirade que maravilla. Recomendadísimo, para min paraxe único en Galicia. Bueno, pois estamos aquí na parte de arriba de Frouxeira, precisamente no lugar de arriba, donde está o prazo de arriba, que acabamos de ver. E nada, aquí é que hasta con estas vistas, hasta dá justo vir a morrer aquí. Temos alá ao fondo o faro de Frouxeira, que se aprecia aí un pouco. E nada, vamos a continuar. Aquí tedes a playa de Pantín, a cuna do surf en Galicia. Aquí, para os que non estuvechedes nunca no evento, aí nesa caseta é o epicentro do campeonato de surf de Pantín. E, bueno, pois todo isto se anche de surfeiros, gozando destas olas, deste paisaxe, e, como non, tamén da súa gastronomía. Continuamos polo concello de Valdoviño. Que tal, rapazada? Por nada, xa casi estamos rematando o concello de Valdoviño. Vamos ir agora á praia de Frouxeira e a comer. Bueno, pois estamos no miradoiro de Paraño. Tedes aquí información, incluso tedes un audioguía, información toda do Cabo Ortegal. E bueno, pois nada, aquí ben vedes a praia de Frouxeira, a lagoa que se forma, que teñen rutas saludables, bueno, hai bastante cantidad de páxaros para observar, incluso hai xente pescando e así. E bueno, aquí o omnipresente faro de Frouxeira. Xa estuvemos incluso pois no Pazo de Cima, e bueno, hai ali que xa víchedes, pero bueno, por se acaso non vos coincideron de ver ese vídeo, pois hai ali baixando do Pazo de Cima hai unha iglesia
e hai un cemiterio que está moi chulo, que ten unhas vistas a toda esta zona. Así que nada, este é o Concello de Valdoviño, pertence a Ferrolterra e, bueno, o paisaxe que sabe. E agora vamos a papar para sabelo de primeira man. Valdoviño. Bueno, rapazada, pues rematamos o Concello de Valdoviño. A verdad que para min de Ferrolterra é un dos concellos que máis ten que ofrecer a nivel paisaxístico. E agora vamos a probar a parte gastronómica, a parte da provincia que sabe. Así que nada, vamos a comer aquí na Playa Frouxeira, no restaurante Frouxeira, que me falaron moi ben das súas ensaladas, das súas paellas, así que nada, vamos a continuar.